Boas noites, señoras e señores, benvidos, benvidas. Iniciamos nova xornada aquí en As Pontes hoxe e falando do tema da semana, porque finalmente o Concello das Pontes pronunciábase onte sobre ese anuncio de que o 16 de xullo as torres de refrigeración da central térmica das Pontes serían historia. Neste caso, no Concello, explican que non vai ser o 16 de xullo, que xa se iniciaron os trámites necesarios para adiar esta data e que posiblemente vai ser no mes de agosto. O Goberno Municipal confirmou onte que a demolición das torres de refrigeración da central térmica non vai ter lugar nin o 16 de xullo nin durante o período de celebración das festas do Carme. Nun comunicado, o equipo que dirixe Valentín González Formoso aclaraba que estes traballos realizaránse máis adiante, xa que, segundo explican, cando o pasado mes de maio Endesa comunicaba a súa intención de tirar as torres durante as festas do Carme, o Executivo local deu conta da súa oposición inmediata ao considerar que as datas son totalmente inaxeitadas. Segundo apuntan no Executivo local, o seu traballo está a ser discreto neste senso e conta cunha prioridade: garantir que este tipo de actuacións conten con planificación, rigor técnico e máxima seguridade nun marco de coordinación institucional que evite alarma social. Insisten en que a actuación debe executarse coa maior axilidade posible, previsiblemente no mes de agosto, co obxectivo de avanzar na disponibilidade dos terreos e na súa incorporación ao uso industrial. Ademais, recalcan que a demolición vai se realizar baixo estrictos protocolos de seguridade establecidos pola normativa vixente e en coordinación permanente entre a Policía Local, Protección Civil e a Dirección Xeral de Emerxencias e Interior da Xunta de Galicia, seguindo o mesmo modelo aplicado en intervencións similares en Cerceda. Seguimos en clave municipal porque mañá teremos aínda unha xornada máis para poder solicitar ese permiso co que poñer en marcha nosas fogueiras da noite de San Xoán. O Rexistro Municipal recollerá as últimas solicitudes, aínda que tamén se pode cumprir con este trámite pola sede electrónica do Concello. O Concello pechará mañá venres o prazo para a solicitude dos permisos coa fin de realizar as fogueiras da noite do San Xoán. A instancia deberá entregarse no Rexistro Municipal ata as 2 da tarde de mañá xunto coa copia do DNI e datos de contacto da persoa responsable da petición, ademais da localización da luminaria. Asemade, será posible empregar a sede electrónica sede.aspontes.org para cumprir con este trámite, aínda que o prazo de presentación vai ser o mesmo. Como é habitual, as cacharelas non poderán exceder os 8 metros de perímetro e os 3 de altura, e a separación entre unhas e outras ou cos edificios colindantes será de 12 metros como mínimo. Non vai estar permitido instalar unha fogueira baixo un tendido eléctrico ou telefónico, así como nas proximidades dun local con produtos inflamables. Queda prohibido queimar neumáticos, plásticos, escumas de poliuretano, aceites ou sustancias que ao arder desprendan fume tóxico, ademais de recipientes con líquidos inflamables ou gases a presión. No suposto de que a fogueira se realice nun terreo público enlousado ou asfaltado, vai ser obrigatorio protexer o pavimento cunha capa de 10 centímetros de area, e unha vez remate a festa en menos de 48 horas, o espazo empregado para tal fin ten que quedar limpo. Non vai estar permitido realizar fogueiras en terreos públicos, agasos habilitados para este obxectivo e tampouco vai ser posible realizar lumieiras nin na Praia do Lago nin na súa contorna. Os que realicen unha fogueira nun terreo privado terán que contar con permiso do propietario. Asemade, como ven sendo habitual, a Policía Local vai se encargar de controlar as fogueiras da noite do San Xoán e poderá ata solicitar o pertinente permiso ou autorización. E onte foi unha xornada máxica no Auditorio Municipal Alobi. A Escola Infantil Municipal da Barosa despedía unha nova promoción tras 25 anos en activo. En este caso, unha trintena de pequenos e pequenas pasaron polo escenario pontés para recibir o seu merecido diploma e unha orla conmemorativa. A Escola Infantil Municipal da Barosa despediu onte unha nova promoción. Unha trintena de pequenos e pequenas que en setembro arrincarán nova etapa educativa, pero noutro escenario. Unha celebración dobremente especial, na que non só se trataba de despedir a unha nova promoción de alumnos e alumnas, senón tamén de conmemorar as botas de prata dun centro que leva un cuarto de século, sendo o segundo fogar de centos de nenos e nenas do municipio. O Auditorio Municipal Alobi foi o escenario escollido para unha gala que arrancou cos xa graduados e graduadas, accedendo ás súas butacas dun xeito moi particular, facendo unha homenaxe á unidade didáctica que traballaron ao longo do ano e que tivo como protagonista a todos os países do mundo. De feito, en pequenos grupos e son de temas moi recoñecidos, na compañía de Rocío, Carlota, Cris ou María, estes nenos e nenas chegaron en moto, en tren, avión ou en barco aos seus asentos. El billete me picó muy tu vida, declarándome que estaba enloquecido por mi amor.
Unha das partes máis emotivas foi a entrega de orlas e diplomas, e que un por un foron recollendo da man do alcalde Valentín González Formoso e as concelleiras Tania Pardo, Lorena Tenreiro e Elena López. Cada noche junto a la luna sigue bajito el sol. Y cada calle que va a mi pueblo tiene un tejido, tiene un lamento, tiene nostalgia como su voz. A semade, como xa é habitual, houve un vídeo no que as familias puideron desfrutar das actividades dos seus nenos e nenas na escola, un vídeo elaborado por esta casa. Lunes, martes, miércoles, jueves y viernes, sábado y domingo, mira tú qué bien. Bien, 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 mira tú qué bien. Bien, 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 mira tú qué bien. ¡Bravo! Quack, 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 quack. But only two little ducks came back. 1, 2. Two little ducks went out one day, over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 but only one little duck came back. Chelo Pernas deu conta da satisfacción de poñer o punto final a un novo reto educativo e agradeceu a confianza das familias pontesas ao longo destes 25 anos. Perdonade, pero ainda que levamos aquí 25 anos facendo isto, que levamos 25 anos, ainda temos os nervios do primeiro día. Chegou o día, por fin, como pasou o tempo desde que empezaron, sobre todo algúns que empezaron gateando. É o fin dunha etapa, pero é o principio tamén de moitas máis experiencias que van vir, aventuras, descubrimentos. En fin, teñen un gran futuro e moitos éxitos por diante. Gracias a todas e a todos por facer deste día un día moi especial e, sobre todo, queremos agradecer a aqueles que colaboraron neste acto, que son a Televisión do EUME, sobre todo Carlos Orejas, o Departamento de Cultura e os representantes do Concello, que sempre acuden cando os chamamos. Tania, Lorena, Elena e hoxe está aquí o señor alcalde, Valentín. Moitas gracias por vir. Pasamos sin máis demora, porque hai bastantes nervios aí detrás. Como despedida, houbo reparto de agasallos e doces ás mestras e, por suposto, un desexo de que esta nova etapa escolar que arrinca en setembro sexa tan ilusionante e feliz como a que onte pechaban na Barosa. A estes nenos e nenas aínda lles queda un pouquiño para poder acceder á formación profesional. Polo momento, en setembro accederán á educación infantil nos distintos centros educativos da vila, pero iso sí, para os que xa teñen máis anos, saiban que ata o 30 de xuño teñen aberto o prazo para solicitar precisamente o seu lugar, unha praza nas distintas especialidades de formación profesional, formación básica ou FP dual que se ofertan por toda Galicia. Os diferentes institutos de formación profesional de toda Galicia, entre eles o Castro da Uz e o Moncho Valcarce, manterán aberto ata o día 30 de xuño o prazo de solicitude de praza para as diferentes especialidades de formación profesional que se ofertan nos centros galegos, con máis de 50.200 prazas disponibles, tanto en formación dual como básica ou ordinaria. Unha vez pechado este prazo, arrincará o período de adxudicación, que tal e como xa acontecía ao pasado curso, vaise desenvolver íntegramente durante o mes de xullo. A primeira adxudicación de prazas vai ter lugar o día 10 do mes que ven, con prazo de matrícula entre os días 10 e 15 de xullo. Coas prazas que queden libres, realizarás unha segunda adxudicación o 20 de xullo, con matrícula entre os días 20 e 23, mentres que a terceira adxudicación vai ser o 27 de xullo, con formalización de matrícula entre o propio día 27 e o 29 de xullo. Para tramitar a inscripción correspondente, podes acceder á web da Xunta de Galicia, edu.xunta.gal, ou ben pasarse por calquera dos dous centros educativos das Pontes, onde tamén poden tramitar a solicitude de praza ou solventar calquer tipo de dúbida. Abríamos este informativo falando precisamente dese anuncio da Endesa do 16 de xullo de, neste caso, dinamitar as 4 torres de refrigeración, e tamén Endesa e a Central Térmica van ser as protagonistas dunha nova actividade que mañá nos chega dende a Asociación de Estudos Históricos UME. Presentarán un documental adicado non só ao proceso de construcción destas instalacións, senón tamén a súa importante labor no ámbito da produción enerxética.
A central térmica das Pontes está a copar todos os titulares nestes últimos días, tras o anuncio de Rede Eléctrica da voadura das 4 torres de refrigeración para vindeiro 16 de xullo. Unha decisión que de seguro tamén será obxecto de debate na xornada que para mañá a tarde vai organizar a Asociación de Estudos Históricos SUME e que precisamente vai ter a central como protagonista. A convocatoria, que terá Casado Peso como escenario, vai incluir unha proxección sobre a historia da central térmica e que leva por título Memoria dende as súas entrañas, unha peza de case unha hora de duración na que se recolle o proceso de construcción da central, os seus anos de traballo e agora as labores que se están a levar a cabo para o seu desmantelamento. O remate do documental abrirase un faladoiro protagonizado por varios exempregados da eléctrica e que darán conta da súa experiencia persoal. O evento está programado para as 7:30 da tarde con acceso libre ata completar aforo. E imos falar de festas, das festas do Carme, porque precisamente as Carmes e Carmelos xa están a preparar a súa xuntanza gastronómica anual. Teñen data o día da patrona, o 16 de xullo, no restaurante La Tremenda. Xa se poden ir tramitando as inscripcións. As Carmes e Carmelos da nosa vila xa están a preparar unha nova xuntanza anual gastronómica para render homenaxe á súa patroa. A data escollida para este acontecemento vai ser o 16 de xullo, precisamente o día oficial do Carme, e a xornada estará protagonizada por un xantar de confraternidade que se vai desenvolver no restaurante La Tremenda ao mediodía. O prezo por participante é de 38 euros e as inscripcións deberán realizarse ata o 2 de xullo, como data límite nos establecementos Óptica Carmela, Xollería Rafa Vila e no Bazar Maige. E máis citas de cara ao mes de xullo, neste caso co mundo das motocicletas, co mundo das dúas rodas, porque o Clube Carajo Team volve a organizar a súa quedada moteira, cuarta convocatoria desta cita que se vai desenvolver o 4 de xullo nas inmediacións da Canle Cuarta. O vindeiro 4 de xullo as rúas da vila volverán ser tomadas polas motocicletas da man da cuarta edición da quedada de motos Carajo Team. O escenario será a Rúa 8 de marzo, na Canle Cuarta, dende as 10 da mañá, cando está previsto que se abran as inscripcións. Xa ás 10:30 terá lugar unha roita pola contorna das Pontes e os municipios dos arredores, para a unha desfrutar dun vermú moteiro. Ás 2:30 botarán dar un xantar de confraternidade. E como sobremesa diferentes xogos moteiros, e xa ás 6 unha exhibición a cargo do piloto pontés Fran da Silva e da Academia Paul Ferrer. Por suposto, a festa prolongarase ata ben entrada a noite, xa que ás 9:30 teremos cea de participantes e distintos sorteos, entre eles o dunha moto Malcor MTR XLZ de 125 centímetros cúbicos para pechar cunha divertida festa onde non vai faltar a música e a diversión ata altas horas da madrugada. As inscripcións terán un prezo de 45 euros se se realizan delante do 28 de xuño, 50 euros o mesmo día da convocatoria ou 25 euros se tan só se vai participar na metade da xornada. Para poder obter máis información ou reservar praza, é posible contactar cos seguintes números: 650 03 09 32 ou ben co 687 21 11 88. Esta fin de semana o Lago das Pontes e súas inmediacións vai acoller unha das citas estrela do Campeonato Autonómico de Bicicleta de Montaña. Regresa a XCDO, Concello das Pontes, da man da organización do Clube Terras do Eume, con probas para, neste caso, as categorías senior o sábado e para os máis pequenos da casa na xornada do domingo. O Lago das Pontes será escenario o sábado da terceira edición do circuito XCO Vila das Pontes de bicicleta de montaña. O Clube Pontes Terras do Eume, co respaldo do Departamento Municipal de Deportes, volveu deseñar un circuito espectacular e que ademais vai ter a peculiaridade de que se vai poder desfrutar ao longo de todo o ano para os que se pasen polo Lago Pontes. Unha proba que se sumará tamén á terceira edición da Mini BTT Terras do Eume en categoría Benxamín, Principiante, Promesas e Levín e que tamén se disputa, neste caso, na xornada do domingo. Neste sentido, a concelleira Elena López recalcou o gran traballo e esforzo do Clube Pontes a hora de darlle vida a este percorrido teigado de moitas novidades e obstáculos e que animou a desfrutar a veciños e veciñas de todas as idades. Pois é un privilexio para o Concello das Pontes contar coa organización destes campeonatos galegos. Este ano pois podemos disfrutar na xornada do sábado e do domingo, como ben dixo Fran agora. Bueno, nada máis que agradecerlle o gran traballo que están facendo, porque eu que tiven o privilexio de observar o percorrido deste ano. Podeste perder polas fragas aquí da contorna do lago, que hai unhos saltos espectaculares que seguro que fan as delicias das participantes nesta nova edición. Nada, simplemente insistir en que este circuito pois temos a sorte de que queda aberto durante todo o ano, que pode vir xente a pasear pola contorna do lago. Eu sei que levan moitos meses traballando, moitísimos días dende o Club Terras do Eume, así que moi agradecidos por este traballo altruista que fan e que poden desfrutar veciños e visitantes que acheguen aquí a Senda da Memoria e poder probar tamén eles estes saltos, aínda que non estén inscritos nestes campeonatos, pero sí que poden disfrutar desta contorna maravillosa.
López amosou o seu convencemento de que esta cita, xunto con outros eventos deportivos de gran nivel que se están a realizar no lago, permiten posicionar este escenario natural no mapa das grandes convocatorias deportivas, en modalidades que van dende a natación, a hípica, o ciclismo, a vela ou o piragüismo. Con respecto ás novidades que presenta o circuito para esta edición, hai novos obstáculos e saltos que serán todo un reto para os participantes, neste caso na proba do sábado, para que xa se superaron as 200 inscripcións entre as categorías Elite, Máster, Sub-23, Junior, Cadete e Infantil, e onde se van premiar os 3 mellores de cada modalidade, tanto en categoría masculina como a feminina. Con respecto á saída, o sábado inicio da proba vai ser ás 3 da tarde. Xa na proba do domingo, a cifra de participantes tamén vai ser todo un éxito con máis de 300 nenos e nenas inscritos con trofeos para os 3 mellores de cada categoría. Bueno, pois este fin de semana vamos ter aquí no entorno do lago o sábado pola tarde, desde as 3 da tarde hasta as 7 da tarde, o Campeonato Galego de XCO Vila das Pontes, que vamos a albergar un Campeonato Galego por primeira vez, donde están as categorías desde infantil hasta Máster 60, tanto en masculino como en femenino. O domingo pola mañá, a partir das 10 da mañá hasta 1 do mediodía aproximadamente, teremos o Mini BTT Vila das Pontes tamén, que xa é a cuarta edición, donde contamos cunha afluencia considerable tanto no sábado pola tarde como dos nenos, porque a estas alturas contamos con 200 inscritos no XCO e nenos estamos en torno a 300 participantes ahora mismo. O circuito é o mesmo aquí de outros anos, con algunhas melloras técnicas e demais. Depois, en función das idades e das categorías, danse unha diferencia de voltas. Para os máis pequerrechos temos aquí na zona máis fácil, non? Para que tamén faigan aquí as súas delicias nesta pista. A ver se podemos disfrutar dun bon fin de semana aquí nesta contorna. Sí, hai algunhas novidades, lógicamente variamos un pouco o circuito, o tema técnico, os ingenieros que temos de circuitos deronlle unha volta aí moi importante con un par de saltos novos, uns obstáculos aí que van a ser de verdad que a delicia dos participantes e que vai exigirlle a outros unha técnica que igual outros anos non facía falla. En canto a inicio das primeiras carreiras do domingo, estas están programadas para as 10 da mañá, aínda que xa os sábados participantes poderán achegarse ata a zona para facer un recoñecemento do percorrido. A entrega de trofeos vai se realizar unha vez rematen as distintas competicións. Pois así, cos deportes como mundo da bicicleta, co lago como escenario, poñemoslle punto final á xornada deste xoves. Lembrarles que volvemos mañá dende as 9:30 da noite, aquí na televisión local das Pontes, pero iso sí, que a información continúa en Radio OM a 1:30 da tarde e tamén nas redes sociais e na web aspontes.org. Teñan moi boa noite.